do plan, pero estuvo ben, acaba de vendernos un plan inexistente, pero bueno, é o plan que querríamos todos e todas e que non vai poder ser. Porque, por exemplo, fala vostede de que este plan trata de mellorar as condicións de emprego, mentira. Foron rexeitadas todas as resolucións que falaban de poñer condicións para mellorar a calidade do emprego e para mellorar os salarios galegos. Incluso foron rexeitadas aquelas dirixidas á igualdade real entre homes e mulleres no mundo laboral. Polo tanto, é a primeira mentira deste plan. Tamén fala vostede de que temos que escoitar as demandas da ciudadanía. Pareceme ben, empecen a escoitar, é necesario. Levan vostedes estes 4 anos sin escoitar nada. É hora de que empecen a escoitar a ciudadanía e que, polo tanto, eu creo que é cuestión de empezar un novo plan, porque, ademais, un plan 2015-2020 que aparece a mediados de 2016, pois igual sería bo plantexalo novamente. Tamén falaba vostede outro objetivo, rebaixar as emisións de CO2, pero se rexeitan todas as emendas que van no camiño de potenciar o transporte público colectivo e, en concreto, pois o tren de proximidade, non? E xa non falemos de demografía, porque a demografía, para realmente darlle un pulo e que recuperar a demografía no noso país e a fixación de poboación, necesitamos emprego estable e de calidade. Xa, para empezar, e unhas políticas que dean solución ao mundo rural. Polo tanto, nos reiteramos no que dixemos na presentación do plan, é un plan estratégico para os vindeiros 4 anos, que ao final non son tantos, e debería de ter, ao noso entender, unha maior participación social e un maior percorrido neste Parlamento, moito máis cando estamos a poucos meses dun cambio do goberno. Por iso mantemos a nosa emenda número 1, que solicita un novo plan que acade o máis amplo consenso social posible. En canto, por exemplo, sanidade, chámanos a atención que o plan non di nada sobre sanidade, non analiza as graves consecuencias das políticas austericidas que agora o ministro en funcións, o señor Margallo, nos di que se pasaron vostedes 4 povos coa austeridade, e esos 4 povos que se pasaron tuveron unha repercusión moi direta e moi grave sobre a saúde das persoas, sobre os recortes na sanidade, e que, como xa falábamos no pleno anterior, están nos xulgados, leva causado hasta mortes. Polo tanto, eu creo que en sanidade habería moito máis que decir, pero tamén temos que resaltar que só se aceptaron 3 resolucións da oposición e non se aceptou ningunha das que iban encamiñadas a aumentar a dotación do persoal sanitario ou a unha aposta real pola atención primaria. Non digamos xa por saúde mental, donde aceptan unha transacción ou propoñen unha transacción a AGE para elaborar unha nova estrategia de saúde mental, pero ao mismo tempo rexeitan e convocar unha oposición con plazas de psicoloxía clínica ou aumentar o persoal dos servicios de saúde mental. Igual que rexeitaron aumentar o que pide a emenda 24, a resolución 24 do grupo mixto, incluir un plan de xestión de recursos humanos en sanidade, servicios sociais e educación capaz de dar respostas ás necesidades da poboación. Polo tanto, se eso negamos nun plan a 4 anos que non é para este ano, é dicir, o que estamos negando é que en 4 anos vayamos a poñer sanidade, educación e servicios sociais o nivel que estaban no ano 2009. Vostedes rexeitan isto. En canto I máis de máis I, no índice de innovación regional, Galiza ocupa unha posición de innovador moderado tras Croacia, Bulgaria, Romanía, Ucraína, Moldavia ou Polonia. Nestes anos producirse unha maior caída de gasto en I máis de que do PIB e o peso do persoal en I máis de Galiza respecto do Estado é do 4,7, sigue baixeando 4,5 nos casos de investigadores e investigadoras. En Galiza o persoal total en I máis de representa 0,93% da poboación ocupada fronte a media do Estado do 1,2, e a media do Estado xa non é nin comparable coa media europea. Só 1,8% das empresas galegas, incluindo as grandes empresas, pertencen a sectores de alta media tecnoloxía e ocupan só 6,8% das persoas asalariadas. E, sin embargo,
foron rexeitadas todas as resolucións que reclamaban un plan de estabilización da carreira investigadora en Galiza. Por lo tanto, se contradice o seu discurso coas resolucións aceptadas. Tamén en vivenda non aceptan as resolucións presentadas. Vostedes remítense a todos os programas, axudas e plans que hai vixentes, pero que realmente están, non resolven os problemas. Seguimos asistindo a desafiuzamentos de familias. En Vigo temos 3 familias que estaban acampadas no concello que non teñen solución para a súa vivenda e vostedes non aceptan resolucións dicindo que se hai un montón de plans. Pois o mellor había que desfacerse de todos os plans e ter un único plan que garanta vivenda para todas as persoas. E tamén foi rexeitada, como non, a resolución do Grupo Mixto que pedía tamén que se garantira, ademais da vivenda, os servicios básicos como son enerxía, agua potable ou saneamento, algo que no primeiro mundo non pode denegarse a ninguna persoa. Mantemos tamén as resolucións 18 e 21 que pretenden a garantía de acceso gratuito aos libros de texto en toda a educación obrigatoria, a dotación suficiente de profesorado de apoio e persoal de psicoloxía para atender os nenos e nenas con necesidades especiais. Unha carencia que levamos denunciado neste Parlamento reiteradamente, pero que volva a ser rexeitada e, polo tanto, os nenos e nenas con necesidades especiais siguen estando desamparados por este goberno, tendo que recurrir aos seus pais cando poden a pagar por privado esa atención. Tamén mantemos a resolución 19 para fomentar o uso do galego como idioma de comunicación entre o alumnado e o profesorado e dentro da propia administración cos cidadáns e as cidadás. Tamén foi rexeitada. Vostedes agreden o galego, néganse a darlle o galego ese prestixio, néganse a unha resolucións rexeitadas foi en esa edición editar tamén libros científicos, obras científicas. Vostedes néganse a darlle ese valor. Din que a xente coñece o galego pero non o fala. Por lo tanto, unha cuestión de prestixio, quen está obrigado a darlle ese prestixio á lingua é o goberno galego, e o goberno galego négase unha vez e outra a darlle prestixio á nosa lingua. Por lo tanto, nos parece realmente dramático e unha auténtica política de destrucción do noso idioma. En canto a emprego, vostedes siguen rexeitando tamén as enmendas que falaban tanto de apoio ás persoas autónomas para que podan sobrevivir o primeiro ano de vida, que máis ou menos o que duran as novas empresas no noso país, e lles apoie polo menos durante 3 anos hasta que se consolide o seu negocio, que se interceda tamén para aumentar, que se traballe para aumentar o salario bruto medio anual, que se fale con patronales, sindicatos, para acadar a igualdade salarial real entre homens e mulleres e aumentar a tasa de ocupación en ambos xéneros, así como empezar a crear o apostar polo traballo a tempo completo e indefinido, e se acabe ese abuso total e absoluto da contratación a tempo parcial, dos contratos de días e horas, que para empezar ten que empezar pola propia administración, que é a primeira precarizadora do país. A administración é quen fai os contratos máis precarios do país, contratos de días, de horas, con desplazamentos, sin descanso semanal, contratos de luns a venres para non pagar sábado e domingo. Eso fai a administración. Por lo tanto, non poden vir aquí a vendernos que están vostedes traballando pola calidade de emprego cando a administración é a primeira que fomenta o emprego precario. Así como foi rexeitada a resolución do Grupo Mixto que pedía que se retirara esa resolución que presenta o Partido Popular dicindo que hai que fomentar que a mocidade se acolla a traballo no estranxeiro, e eso se disfraza como si fora unha formación. Realmente o que está facendo o goberno é botar balóns fora e pedirle a mocidade que emigre nun país que necesita xente moza, nun país envellecido, nun país que necesita, dende logo, mellorar a súa demografía. En canto ao territorio, decíamos antes, a cohesión do territorio non se ve por ningún lado. Mantemos as resolucións 32 e 33 do Grupo Mixto para promover o transporte ferroviario de proximidade e o transporte de ría, inda que vostedes digan que o transporte ferroviario é unha corresponde ao goberno do Estado. Evidentemente, o goberno galego non ten ningún interés en pedir que se transfiran esas competencias, nin en negociar co goberno do Estado que tren necesita Galiza e como necesita
necesita organizarlo. O mismo que mantemos a resolución 34 para que en ese plan de recuperación das rías que vostedes aceptan en unha das resolucións que se avance na descontaminación das nosas rías, sin embargo rexeitan a resolución 34 do Grupo Mixto que fala dun plan de desindustrialización da liña de costa das ribeiras dos ríos, ou sacamos a industria das nosos ríos e das nosas rías ou nunca acabaremos coa contaminación. Remátaseme o tempo, tampouco chegamos a acordos importantes nos sectores productivos, vou rematando, presidente, gracias, como o sector do mar, donde se niega a investigar a caída da producción da morte de bivalvo, senón aumentar a acuicultura hasta que este resolto, non acadamos un acordo sobre o eucalipto, non acordamos un acordo de como enfocar a prevención e extinción de incendios, nin tampouco foi aceptada a resolución 35 do Grupo Mixto que pretendía que se apoyaran proxectos industriais innovadores ligados ao medio rural. Se me acabou o tempo, non podo seguir, pero dende logo o plan entendemos que non responde ás necesidades do noso país e que, polo tanto, deberíamos volver a empezar e buscar un maior consenso na súa negociación e tramitación. Nada máis, muchas gracias. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario Alternativa Galega de Esquerda, señor Sánchez.